A aprobación da prórroga forzosa do contrato do SAF á actual empresa adxudicataria permitirá seguir a prestar o servizo con normalidade mentres non se resolve o procedimento para a licitación do novo contrato xa en marcha. Atopámonos inmersos tamén no que é un novo proxecto de licitación para ampliar o que é a cuantía e tamén unha cuantía que vai máis alá dos 9,3 millóns por 4 anos, en este caso sale a licitación por 3 máis 1. A prórroga entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2026 por un prazo máximo de 9 meses, polo que se trata dunha medida temporal ata que se resolva o novo contrato, o que xa se presentaron 4 ofertas. Señores concejales, el proceso de adjudicación del nuevo contrato está en marcha y se han presentado 4 empresas, lo que demuestra que hay interés y eso nos permitirá elegir la mejor opción para nuestros vecinos y vecinas. Es deseo en este gobierno que la adjudicación se pueda cerrar en breve. Señores concejales, esta prórroga es, por tanto, una medida, digamos, temporal, necesaria para asegurar que el SAF se mantenga activo hasta que se resuelva el nuevo contrato. O acordo saiu adiante con 19 votos a favor, tanto dos grupos que conforman o goberno como da edil independente Tania Redondo e do BNG. A pesar do seu apoio para garantir este servizo esencial, os nacionalistas responsabilizan a Xunta da difícil situación que afrontan os concellos para o seu mantemento, unha afirmación que foi rebatida pola voceira popular. O servizo de axuda no fogar custa arredor de 22 euros hora. Pois ben, deses 22 euros hora, a Xunta única e exclusivamente financia 12. Por tanto, esa realidade económica que todos coñecemos ou deberíamos coñecer está facendo que as arcas dos concellos, especialmente daqueles que son máis pequenos, pois estea baleirándose cada vez máis. Teño que decirlle que a Xunta aporta 112 millóns de euros ao Servizo de Axuda no Fogar e é unha competencia exclusivamente municipal. Ben, usted dirá o que quere, pero pon un mensaxe e non é verdade. Está faltando a verdade. Pola súa banda, outro concelleiro non adscrito, Juan Luis Furones, optou pola abstención, ao igual que o voceiro do PSOE, que sempre defendeu a municipalización do servizo. Estamos a favor do que sería a municipalización deste servicio. Entendemos que é un servicio que se debe prestar e que votar en contra sería poñer paus nas rodas o que é o funcionamento normal do goberno, polo tanto nos vamos a abster.